Ha empezado la cuenta atrás para la vendimia y hace una semana que Unións Agrarias le solicitó a la Xunta la convocatoria de la Mesa do Viño do Ribeiro y de momento no han obtenido respuesta alguna. Non nos parece normal que cada día hai menor viticultores na denominación de orixe. Este ano que vamos a ter unha colleita en torno a un 60% mellor, incluso menos que o ano pasado, que haxa bodegas que estén a comunicar aos viticultores que non collen as uvas. Eso provoca un problema no viticultor, dado que, bueno, pues, a porta dunha vendimia é moi difícil cambiar o produto, os produtos non se cambian, as uvas hai que vendimialas. Entonces, pois, o único que lle pedimos é iso, que convoca a mesa, é poder falar de garantía de recollidas, que é o primeiro, pero tamén falar de garantía de prezos. Es una situación muy similar a la del resto de denominaciones ourensanas, pero no ocurre lo mismo con Rías Baixas, a quien la Xunta ofrece un trato muy diferente. A Consellería do Medio Rural está implicándose noutras denominacións de orixe, como así o fixemos saber tamén, como é en Rías Baixas, onde sí puxeron moito empeño en que se chegara a un principio de acordo para firmar un contrato homologado. Non entendemos moi ben porque en Ourense, onde temos parte en 4 denominacións de orixe, a Consellería do Medio Rural non fai o mesmo esforzo, non. La falta de interés por parte de Medio Rural no es una situación nueva, lo mismo sucedía hace un año.